amigos e amigas, familiares dos asesinados hai no 16 ou 15 de outubro de 1936 neste mismo lugar. Eu sabedes que normalmente non fago isto, pero hoxe vou facer porque me parece que é un ano especialmente importante e porque quero recordarvos con detalles algunhas cousas. Quen nos puxo nome, é dicir, quen nos chamou por primeira vez na historia galegos e galegas, foi un señor, un romano, que atravesou un río que nós hoxe chamámoslle Limia, os portugueses chamanlle Lima, e que en grego chamábase Letes. O Letes era o río do esquecemento. Os que atravesaban aquel río non recordaban as súas familias, non recordaban os nomes dos seus. 10º Xuño Bruto, que así se chamaba aquel general, que por certo despois foi recibido na vía Apia romana co nome de Galaico, atreveuse a pasar o río e a chamar os seus centurións polo seu nome, e entonces sacaron o meigallo do esquecemento. Ese meigallo do esquecemento é o que temos que quitarnos nós todos os anos, recordando, facendo memoria e memoria viva. O día 14 de xaneiro deste ano faleceu Juan Gelman. Todos soubemos da noticia desta triste morte porque apareceu na prensa con uns titulares que era o poeta contra o olvido. E este foi Gelman, o poeta contra o olvido da súa neta Andreita, aquela que ele andou buscando tantos anos, hasta que a atopou roubada por unha familia de militares na Argentina, e que Andreita volveu onde o seu avó. Juan Gelman foi premio Cervantes da literatura e dixo isto. Perdone el porque ando traducindo cousas que non se deberían traducir, pero fixe. Hoxe celebro de novo a unha España empeñada en rescatar a súa memoria histórica. O único camiño para construir unha conciencia cívica sólida que abra as portas ao futuro. Xa non vivimos na Grecia do século V antes de Cristo, na que os cidadáns eran obrigados a esquecer por decreto. Esa clase de esquecemento é imposible. Seguía Juan Gelman no seu discurso da entrega do premio Cervantes. Para San Agustín, a memoria é un santuario vasto, sen límite, no que se chaman as lembranzas que a cada quen se lle antolla. Pero hai lembranzas que non precisan chamarse e sempre están aí, e a mosa dos seus rostros en descanso. É o rostro dos seres amados que as dictaduras militares desapareceron. Pesan no interior de cada familiar, de cada amigo, de cada compañeiro de traballo. Alimentan preguntas incesantes. Como morreron? Quenes os mataron? Por que os mataron? Onde están os seus restos para recuperarlos e darlles un lugar de homenaxe e de memoria? Onde está a verdade? A súa verdade. A nosa é a verdade do sufrimento.
A dos asesinos, a cobardía dos silencios. Así prolongan a impunidade dos seus crimes e a converten en impunidade dúas veces. Remataba Hellman o seu discurso. Hai quen vilipendia este esforzo de memoria. Din que non hai que remexer o pasado, que non hai que ter ollos na caluga, que hai que mirar cara adiante e non encarnizarse e reabrir vellas feridas. Están perfectamente equivocados. As feridas aínda non están fechadas. Laten no subsolo da sociedade como un cancro sen sosego. O seu único tratamento é a verdade. E logo, a xustiza. Só así é posible o esquecemento de verdade. A memoria é memoria se é presente. E así como Don Quixote limpaba as súas armas, hai que limpar o pasado para que entre no seu pasado e sospeite que non poucos dos que preconizan a destitución do pasado en xeral, en realidade queren a destitución do seu pasado en particular. A memoria é presente, a memoria conxúgase en presente. Despois virá a historia. Comparará, contextualizará, xeralizará, iso é a historia. Mas a memoria non é asunto da historia. No noso caso, a permanencia da ditadura franquista é unha transición que promoveu interesadamente o esquecemento, facilitaron a desaparición biolóxica das testemunhas que tamén foron víctimas. Neste pasado mes de xaneiro, non quero estender, neste pasado mes de xaneiro, Pablo de Greiff, un colombiano, que é o alto comisionado de Dereitos Humanos da ONU, estuvo en España, estuvo en Galicia, estuvo en San Simón, coñeceu o proxecto das voces e os nomes das tres universidades galegas, para emitir o seu informe sobre o título do seu informe, exactamente, o informe sobre as violacións dos dereitos humanos cometidos durante a Guerra Civil Española e a dictadura franquista. O pasado 16 de setembro, Pablo de Greiff presentou a súa memoria e as súas conclusións e as súas recomendacións en Nacións Unidas. Vou a rematar únicamente pasando moi por encima as 20 recomendacións que lle fixo Pablo de Greiff a Nacións Unidas e, polo tanto, ao goberno español. Entre outras, privar de efectos a Lei de Amnistía de 1977, facer posible o acceso por parte das vítimas ao aparato xudicial, colaboración da xustiza española en procedimentos xudiciais no exterior, tomar medidas contra o deterioro das leis que rexen o exercicio da xurisdicción universal por parte dos tribunais españoles. Recordades a un xuiz que se chamaba Garzón, previr que a vixencia da lei de amnistía obstaculice as investigacións, restablecer e aumentar os recursos dedicados á memoria histórica, remediar a fragmentación das iniciativas en favor da memoria, ampliar a cobertura dos programas de reparación, tomar medidas para proporcionar reparacións que atendan aos danos causados ás mulleres, incluso cando non foron vítimas directas, anular as sentenzas de carácter ideolóxico de todos os tribunais, anular as sentenzas de carácter ideolóxico de todos os tribunais
creados durante a Guerra Civil e o franquismo. Avaliar con rigor o cumprimento da Lei de Memoria Histórica. Tomar medidas para atender as peticións relacionadas coa restitución das propiedades e documentos incautados a particulares. Revisar o modelo actual no que o Estado delega nas asociacións e particulares as responsabilidades sobre as exhumacións e asignar os recursos necesarios e establecer unha política estatal de arquivos que garanta o acceso a todos os fondos. Isto é o que pide o alto comisionado de Nacións Unidas ao goberno español, que ignorou totalmente. Cando Hellman falaba, era 2008, e el alegrábase porque daquela España estaba facendo memoria. Daquela a hoxe, o mundo e España e a recuperación da memoria cambiou absolutamente. E hoxe hai un intento total de esquecemento sobre isto que Pablo de Greiff, ou isto que representamos os que hoxe estamos aquí, pretendemos, que é convertir a memoria en historia. Que se repare aquilo que ainda nos leva a reunirnos aquí todos os anos e nos seguirá continuando a iso. Nada máis. Moitas grazas. O ano que ven volveremos a estar aquí. Agora, os familiares farán a ofrenda e que mandaremos o acto coa interpretación do himno do galego outra vez con tu primaria. Cando queirades.